Pregunta aí Sandra nun vídeo de hai xa semanas, onde falo do tempo emocional, pregunta en que momento coinciden, non? O tempo emocional e o tempo real. Eu definí o tempo emocional como ese tempo case distópico onde as persoas nun mundo que parece que che pide que reprimas o sentir, viven, sobreviven emocionalmente da lembranza do que puido ser e non foi, ou todo isto, como sentindo hoxe para alimentar a alma, poderíamos dicir, non? A túa existencia de hoxe cunha lembranza ou con un desexo. E xusto pregunta, eu estaba aquí pensando en Aristóteles e a idea de que o momento presente é o problema. Non, diría Aristóteles, non pertence literalmente ao tempo. De feito, a filosofía sempre, moitos autores atopan no agora ese problema do tempo, non é? Estaba pensando en Tomás de Aquino, que colliu aquela idea aristotélica de potentia e acto, e el expresouna desde un punto de vista dunha persoa crente e falando de Deus como a esencia e a existencia. Esencia humana existe aínda que non existan humanos. E a existencia dependería do acto, daquilo que ti faz. Que se o comparas cos filósofos existencialistas, é un pouco a mesma idea, non? De o que ti faz, non? O que as túas accións son as que falan de ti, son todo este rollo existencialista. Eu xusto estaba pensando nisto, en como Tomás de Aquino colleu aquela idea e todo viña a raíz de Castelao, porque me preguntaba eu, a min, canto existían as ideas de Castelao no momento, por exemplo, que ele estaba exiliado, pois debuxou, escribiu artigos, mas canta existencia había, e coincidíame todo, non? Naquel agora. O momento presente, esta idea aristotélica, sería unha especie de ancoraxe entre o pasado e o futuro. Ca idea de Tomás de Aquino, eu agora, no meu momento presente, eu podo exprimir a miña esencia e simbolizala co acto. Logo, existencia. O acto sería a existencia. Eu podo existir. En tanto, actúo. E, ademais, actúo de acordo á miña esencia, á miña potencia. Onde se podería atopar ese tempo emocional co tempo real? Pois no agora. O tempo emocional, que, por exemplo, do pasado, eu debín de crealo naquel agora. Que pasa? Que eu, no agora, teño que decidir como actúo de acordo ao que está pasando, de acordo á realidade, non evadíndome. E aquí xa o podo conectar con Fromm, non? Non estar evadíndome da realidade, do que pasa. Logo, permitíndome sentir e actuar de acordo a como sinto no agora. Para que ese, incluso, tempo emocional non sexa máis ca distópico inexistente. Nunca existiu. Porque a emoción que eu estou poñendo en algo do pasado, porque naquel momento reprimín ao mellor facer pois o que eu quería, o arrependimento ou a culpa
sostéñense sempre nun agora que foi, naquel pasado, no que eu non fixen algo que me apetecía por medo, ou fixen algo errado, por exemplo, pois nunha routada, ou por falta de actuar, de que o acto correspondese á miña potencia, á miña esencia humana. É complexo, pero eu creo que se entende. A outra cousa que plantexa Sensendra é que ese tempo emocional logo é un continuo. En realidade, ti hoxe estás aquí no agora, cas túas lembranzas e cos teus proxectos e desexos a futuro. Ese tempo emocional, pero se o miramos desde o punto de vista aristotélico, é o único tempo no sentido literal. Logo, claro que está no agora, mais é o agora o que os conecta para crear tempo. E aquí podemos volver a Fromm e as identidades fragmentadas. O noso tempo emocional do pasado e como nos proxectamos no futuro debería ser desde un todo, non? Desde o eu inteira. Mais, cando xa está fragmentado, daquela no agora, sí que tes un problema existencial. Quen era? Que partes miñas eran reais e non eran reais? Non? Si poidásemos falar dunha liña do tempo, pero como algo máis que tivese que ser consistente a nosa existencia en cada agora, porque a unión de todos eses agoras ata o momento presente sería ese tempo existencial que sería tempo real, o que literalmente corresponde ao tempo. E que eu viña pensando un pouco polo tema de Castelao, que seguía dándolle voltas ou de risco, non? É que tamén, como estive lendo a Arendt, non? Cando ela di que cando nós miramos un acontecemento histórico podemos lle poñer un principio a un fin, e comprendelo, tamén viña pensando como, por exemplo, todo isto que fun vendo todo este ano de Castelao, como a xente lle resulta moi comprensible, porque xa non lo deron, xa houve un fin. E daquela puidose todo ordenar. Mas sí que levaba esa cuestión da existencia, o propio Castelao, e canto ele existía, canto o seu discurso político existía naquel seu momento, non tanto agora, non? Pero durante, por exemplo, os anos de exilio, canto existía ese discurso? Poñamos en Galicia. Existía o seu discurso? Ou só existía para aquelas persoas coas que el mantiña pois unha comunicación por carta? Estas cousas estaba pensando. Para cuestionar tamén, cando acaba o tempo, isto xa é outro tema, pero cando acaba o tempo, xa el morre e pasa o tempo, e o recopilamos, se estamos recopilando algo que foi moi significativo ou se é significativo case desde a dubidosa existencia no seu momento ou desde esa marxinalidade na que se fixo, non? Porque marxinalidade no sentido de que exilio non é unha situación ideal, e incluso pensando en se hoxe en día debemos cuestionarnos, con todo isto que falo do algoritmo, de ir buscar o marxinal, de ir buscar esas opinións residuais, ¿sí? Que poidan ser, quizáis nese tempo futuro, aquelas que completen ese puzzle histórico. Bueno, é un pouco complexo, pero eu creo que se entende.